Galicia Vale. rural. Vamos a decir Galicia rural. Vale. Non Mira entendéis qué nada, pero con que maravilla, entendáis... No, pero está así. Claro, Hombre, si quieres, si me das no. 2 minutos, imprimo No. lo que les hago. Bueno. A ver, pero Rosana, por Dios. A ver, lo importante aquí es esto, el dinero que jodas. En los últimos 12 años habían sido 2.200 proyectos apoyados, o así, ¿no? En total, sí, más o menos, ¿no? No, espera, o teño aquí. Yo creo que más, ¿eh? 2076, entón podo decir que nos 2000... Bueno, ahora deberíamos ir empezando, No. Casi 2.500. Porque sobre todo para a xente que Lo sempre importante está para puntual. mí es más de este año. Sí, sí, sí. Como son das Ya que estamos empezando a que dividir, sempre... ya está la carátula, ¿eh? Ahora cuando queráis empezamos a... Hay que ver a la cámara roja, María. Pues cando nos diga a directora xeral. María para la roja. Perfecto. Vale, cantas estamos xa? Entón, ¿Estamos listos? 83. vale, pois veña, vamos. Espera un segundito. Vale, estamos en el aire, ¿eh? Espera un segundito. Moi bons días a todas, benvidas pois, a este encontro do programa Emega. Se estades aquí ao outro lado da pantalla, quere dicir que sodes beneficiarias do programa Emega 2025, así que parabéns e moitísimas grazas pois, por confiar neste programa da Xunta de Galicia que ten pois, tantísimos anos de historia. Non? Eu quero presentarme, son María Quintiana Pérez, a directora xeral de promoción da igualdade da Xunta de Galicia, de quen dependen pois, este programa de axudas. Estou acompañada, primeiro, a miña dereita, a subdirectora xeral de promoción da igualdade, Cachi Pereira, a xefa de servicios da Dirección Xeral, Rosana Allo, que é a que máis controla deste programa Emega e, polo tanto, dende a Administración Autonómica é a persoa que ides a ter de referencia en todos estes próximos meses. Logo, a miña esquerda está Eva López, de Woman Emprende, que é a titora do programa Emega dende hai moitísimos anos e que tamén estará apoiándovos pois, en todo este proceso. Non a vedes, pero tamén está Sabela López, do persoal de Woman Emprende, pois, o aparato para que podamos estar facendo pois, ese streaming está tamén Octavio, a que lle agradezo todo o traballo. Do outro lado, que non está aquí presente, pero tamén está o delegado do reitor para a transferencia de coñecemento, Luis Etero, do USC, a quen lle agradezo tamén todo o traballo que se fai dende a USC. Nada, eu quero darvos as grazas por presentarvos a esta convocatoria Emega, que de verdade vos digo que para a Xunta de Galicia é o principal programa de apoio ao emprendemento, en xeral diría, pero máis especificamente ao emprendemento femenino. Son 27 anos de historia e este ano nesta convocatoria estamos investindo máis de 5 millóns de euros e con iso tivemos 1.140 solicitudes, estamos apoiando a 420 proxectos. Isto supón manter ou crear 645 empregos femeninos. Eu creo que son unhas cifras que hai que poñer en valor e que hai que agradecer pois, todo o esforzo que estades facendo as emprendedoras de Galicia pois, por conseguir. Non? Eu quero dicirvos que a verdade é que hai moitísima diversidade de proxectos. Hai proxectos dende soldadoras ata artesanas que facedes xoiería, cerámica, barefood, varios proxectos que estamos apoiando, ximnasios, proxectos de construcción, de arquitectura, de transportes, bueno, obviamente cafeterías tamén. En definitiva, eu creo que é unha diversidade de proxectos que fai ver pois, como está o emprendemento de Galicia. Este ano quixemos facer aínda máis foco no apoio aos emprendamentos do rural, os emprendamentos que estean en sectores masculinizados e os emprendamentos tamén de mulleres que están xa nunhas idades nas que as dificultades aínda son maiores, que neste caso son máis de 55 anos. Con estes 420 proxectos que estamos apoiando, estamos en 141 concellos galegos. Eu creo que son cifras moi boas e tamén quería darvos unha cifra. Fixemos
hai pouco nada un análisis deste programa EMEGA dos últimos 12 anos, pero agora vos vou a dar o dato xa engadindo esta convocatoria. En os últimos 13 anos, pois estamos apoiamos a case 2.500 proxectos. Eu creo que a verdade é que se estes datos os temos é grazas a vos, a todas as que estades ao outro lado da cámara. Eu, pois quero primeiro trasladarvos a satisfacción por esta diversidade de proxectos que temos de emprendemento en Galicia. Quero tamén darvos especialmente as grazas ás que o facedes no rural, porque somos moi conscientes de que as dificultades aínda son maiores e, por suposto, pois tamén ter en conta que xa ser mulleres emprendedoras e facelo no rural, pois as dificultades son maiores e, polo tanto, vamos a seguir facendo e poñendo este foco aí. Eu, agradecervos que estedes hoxe aquí nesta primeira convocatoria do programa EMEGA 2025. Pois as miñas compañeras vos van a axudar en todo o procedimento que ides ter nos próximos meses. Eu o que querades, o que precisedes, pois aquí estamos para apoiarvos, para axudarvos e para acompañarvos pois nesta nova etapa de vosa vida que é sendo beneficiarias do programa EMEGA. Así que nada máis, eu agora voulle ceder a palabra a Luís Otero, delegado de reitor para a transferencia de coñecemento da USC. Vamos a ver. Moi ben, pois nada, moi bo día, directora xeral, subdirectora, resto de asistentes. Quero, como non, expresar o meu agradecemento porque a Consellería de Igualdade nos ten invitado de novo a nosa área, a área de valorización, transferencia e emprendemento da Universidade, pois a estar hoxe aquí e a colaborar en particular dentro deste programa, o programa EMEGA, que xa leva moitas edicións. De feito, como decía moi ben a directora, pois nós levamos colaborando desde o ano 2011, se non recordo mal, baixo paraugas dese Woman Emprende, que non deixa de ser un dos programas dos moitos que temos de apoio ao emprendemento dentro da Universidade de Santiago. É por iso, non é unha casualidade que se teña elixido a Universidade de Santiago, porque fai escasas semanas se indicaba que a USC é a cuarta universidade española en creación de empresas de base tecnolóxica e, polo tanto, temos que aproveitar tamén ese coñecemento para facilitar e para apoiar proxectos desta natureza. Estamos realmente moi satisfeitos por participar dentro do programa EMEGA, porque desde o noso punto de vista está moi ben aliñado cos obxectivos da propia universidade. En particular, eu destacaría o fomento do emprendemento feminino, a igualdade, o desenvolvemento rural e tamén a conciliación da vida familiar e laboral. Pero, máis aló desto, realmente o programa EMEGA contribúe tamén aos obxectivos de desenvolvemento sostible, onde destacaríamos a promoción da igualdade, o ODS 5, tamén o ODS 16, que crea unha sociedade máis xusta, ou tamén o propio desenvolvemento económico do obxectivo 8. Por lo tanto, se trata de un programa moi completo, que do propio éxito, os propios números que citaba a directora xeral, desas 2.500 proxectos apoiados este ano, feito de que xa nun único ano se apoien 240, é dicir, que a demanda vai increscendo e, polo tanto, temos que decir que está máis que consolidado, xa é unha referencia dentro do que son as axudas, que son moitas as que hai, pero en especial esta ten un impacto específico no territorio, na igualdade, no emprendemento feminino e, polo tanto, penso que hai que poñela en valor. O máis importante do programa en si mesmo sodes o resto de non os que estamos intervindo, senón o resto de persoas que estáis participando nesta sesión. É dicir, vos, as mulleres que tomachedes esa decisión de emprender, de levar adiante un negocio, de estar dispostas a loitar por sacar adiante unha iniciativa, e sen vos este programa claramente estaría baleiro,
E por eso, dende a universidade, queremos recoñecer ese esforzo, esa ilusión coa que impulsades estas iniciativas emprendedoras. Penso que esta edición, esta nova edición, vai ter ou se vai beneficiar dun novo programa que estamos impulsando na USC, que é o USC Emprende, onde arrancamos un cambio, establecimos un cambio de estrategia este ano. Empezamos fai menos de un mes e xa levamos máis de 200 persoas participando dentro do programa, que é unha combinación de programa formativo con proxectos de aceleración e de incubación de empresas ou de proxectos baseados nos ideas de alumnos e estudantes da comunidade universitaria. Teño que dicir que a maioría das participantes son mulleres e, sen dúbida algunha, penso que o ano que ven xa se reflexará nos números de solicitudes unha parte importante dos proxectos que van a xurdir deste novo programa, non? Tamén querría decir que o programa EMEGA é unha peza importante na medida que, bueno, pois subvenciona as actividades, pero penso que o máis interesante é o efecto que ten de rede. É dicir, que hai estudios que nos indican que as redes teñen un impacto moi importante na mellora dos procesos de negocio, con reducións de custo do 50% e incluso aumentos de vendas dun 50%. Entón, eu a mensaxe que lle transmito ás beneficiarias do EMEGA deste ano é que, lóxicamente, aproveiten esa rede para axudarse unhas a outras e para tratar de impulsar o negocio de forma colectiva. Desde a universidade non hai dúbida que temos que estar moi presentes nestes programas que permiten lograr unha sociedade máis xusta e tamén igualitaria. Quero, sin máis, agradecer de novo esta invitación á Consellería, en particular a Dirección Xeral de Igualdade. Por un lado, quero dicirlle que siga contando con nós para as edicións que consideren oportunas e, obviamente, tamén estou moi satisfeito do traballo que se desenvolve desde a nosa área de valorización, transferencia e emprendemento. En particular, ten un nome propio, que é Eva López, que está detrás do proxecto con moito celo, e tamén diría a Isabela, que tamén non a vexo por aquí, pero sempre fai unha labor encomiable moi valuable desde o punto de vista da nosa institución. Si máis, moitos éxitos a todas, que os proxectos vayan adiante todos e que disfrutedes da sesión e celebredes, lóxicamente, o ter conseguido esta importante axuda. Moitas grazas. Moitísimas gracias, Luís. Nada, a subdirectora e máis eu imos vos a deixar xa coas nosas compañeiras para que vos expliquen un pouco todos os procedementos e nada. Para as BENs, de verdade, as 420 beneficiarias do programa MEGA deste ano, moito ánimo e moita sorte. Deixo-vos con Eva López. Moitas gracias a directora xeral. Bueno, unha vez que as autoridades nos deron a benvida e vos deron a vos os parabéns, quedamos o equipo técnico. Antes de nada, sinalar a particularidade desta axuda, que, bueno, axudas para apoiar o emprendemento, pois hai moitas, bueno, mellor xa obtuvistedes algunha outra, pero o feito de que nesta axuda EMEGA se faga este evento e que se lle poña cara ás persoas que están detrás, pois dalle un valor engadido, e por eso penso que o delegado do reitor falaba desa rede, porque é especial. Ser EMEGA, ao final, é especial, xa levamos moitas edicións de EMEGAs, vemos que sentides orgullo de formar parte desta marca e, por outro lado, tamén coñecer a quen está detrás, quen está aquí na Xunta de Galicia, Rosana, e todo o equipo que hai detrás, porque houbo que revisar 1140 expedientes en pouco tempo, e a preocupación e a ocupación de que todo saia ben. E por eso tamén insistimos neste evento hoxe informativo para que co prazo que temos, que presentemos da forma axeitada, da mellor forma, a axuda. Temos así unha presentación para ir pasando os diferentes temas. Vamos compartila. Bueno, sodes beneficiarias neste ano 2025 deste programa EMEGA,
que é unha liña de axuda para mulleres emprendedoras e empresarias que sale da Xunta de Galicia e dentro da Xunta de Galicia está na Consellería de Política Social e Igualdade e concretamente desta Dirección Xeral de Promoción da Igualdade que nos saludou a responsable, a directora xeral, e estaba con ela a subdirectora e agora pois quedamos o equipo máis técnico para entrar en detalle como temos que facer para presentar esta axuda. No evento de hoxe pola mañá que estamos aquí e que quedará grabado, tedes, aquí está a miña compañeira Isabela López e Octavio, porque podedes poñer no chat todas as preguntas que consideredes oportunas e que se irán lendo para darlle resposta. Pero primeiro vamos facer unha presentación da convocatoria así rápida, vamos ver a documentación que hai que presentar anexo por anexo, e non vos cortedes a hora de facer as preguntas e despois tamén podedes revisar esta grabación porque me esquecín de como era o anexo 7, pois quedará explicado. Tamén por parte da Universidade de Santiago de Compostela falaremos de que pintamos aquí, porque ao fin e ao cabo esta é unha axuda da Xunta de Galicia, dunha consellería, dunha dirección xeral, e que levamos tempo acompañando, mentorizando, estando aí ao vosso lado. Bueno, pois intentaremos facelo da mellor forma posible. Como ben sabedes e como ben decíamos, estas axudas parten da Dirección Xeral de Promoción da Igualdade, saleron publicadas no DOGA, bueno, fai poucos días, o 14 de decembro, ten aquí Rosana o DOGA, pois saliu que fostedes beneficiarias. O primeiro de todo, parabéns, porque é unha boa nova, pois ter recibido calquera destas axudas, Emerxe, Impulsa, Innova, que, bueno, pois todas elas, aparte de acompañarse da Concilia, tamén veñen acompañadas da titulación e asesoramento que facemos desde o programa Woman Emprende da Universidade de Santiago de Compostela e que presentaremos a miña compañera Isabela López e Maiseo ao rematar. Bueno, pois presentástedes a estas liñas, é dicir, se empezábades, Mega Emerxe, que estabades empezando, novas iniciativas. Esta axuda promove a posta en marcha a creación de emprego femenino estable por conta propia e llera. Pensade que isto é un fondo social europeo que ven financiado e que financia a creación de emprego. Isto é algo que nos ten que quedar ben claro. Outras vos presentastedes a Impulsa, a reactivación, a mellora, é dicir, xa tiñades a empresa, pero queríades reactivala, consolidala, ou implantar novas medidas innovadoras para mellorar a competitividade, bueno, para intentar sacar adiante os vosos proxectos nestes tempos que tamén son complicados, cales non o son. Tamén a Innova, que é esa de carácter máis innovador, máis tecnolóxico, impulsar a implantación de iniciativas empresariais de carácter innovador, científico, base tecnolóxica, basadas no coñecemento e promovidas por mulleres. E despois todas estas poden vir aderezadas e complementadas ca Emega Concilia, que é a de conciliación, que é unha liña complementaria a todas as anteriores e que fala de promover a vida persoal, familiar, laboral, non só para as emprendedoras, senón tamén para as empresas. É dicir, non só porque teñas nenos ou nenas menores, senón tamén porque teñas un plan de conciliación dentro da túa propia empresa. Importante este punto, que estes días estuvestedes facendo moitas preguntas. Emerxe, Impulsa e Innova, por suposto, son incompatibles entre sí, só se pode ser beneficiaria dunha delas, pero sí que cada unha delas pode ter a axuda complementaria Concilia. E aquí a parte está do medio, que xa está en roxo, incompatibles coas axudas establecidas para a mesma finalidade nos programas de promoción de emprego autónomo, fomento de emprego en cooperativas e sociedades, de iniciativas de emprego ou as famosas IEBTs, iniciativas de emprego de base tecnolóxica. Insistimos que é un fondo europeo, cofinanciado pola Unión Europea, entonces non se poden recibir os cartos dúas veces polo mesmo. Isto parece que entra de caixón, non? Entonces, se estamos apoiando a creación de emprego con Emega, pois non podemos ter a liña, por exemplo, de autónomas. E sí que había aí moitas preguntas en relación a este tema que despois nos aclarará un poquinho máis Rosana, pero bueno, que hai que renunciar. Claro, presentar a renuncia para aceptar a axuda Emega. E tamén son incompatibles con subvención de contratación de contallea de outros departamentos da Xunta de Galicia
ou calquera administración pública, excepto co período de mantemento de emprego exixido xa finalizase na correspondente convocatoria. Claro, se me financiaron o emprego, a creación de emprego, noutro tempo, non coincide co que estamos agora. É dicir, en resumo, que non podemos ter financiación de 2 vías, 3 vías para o mesmo concepto e é de sentido común e iso non está ben, claro, se chamaría roubar, non, ao fin e a cabo. Bueno, os importes que fustedes percibindo que están publicados no DOGA que vos foi motivo de alegría, lóxicamente, que ben merecido seguro que o tedes, pois na línea emerxe, aquelas que iniciades o emprendemento, bueno, segundo os postos de traballo que creades de forma estable, pois recibistes entre 10.000 e 22.000 euros. Non é o mesmo crear a empresa para vos solo autónoma que crear postos de traballo para outras mulleres ou determinadas condicións. A Impulsa era incentivos, atención ao número de postos existentes como consecuencia do mantemento e incremento do emprego existente entre 8.000 e 17.000 euros. Iba por aí dependendo de si consolidamos ou creamos postos de traballo novos. E a liña Innova, esa que vai máis hacia o emprendemento científico, tecnolóxico, de innovación, pois tamén vai en número o incentivo según o número de postos de traballo creados de carácter estable para mulleres. Iso é importante tamén, esas contratacións, entre 18.000 e 42.000 euros. Todas elas, estas 3 liñas, como vimos dicindo, se complementan ca liña Concilia, que pode ter un importe máximo de 5.000 euros por empresa. Bueno, e seguro que todas, non, seguro que todas vos estades nalgúnha destas tesituras. Importante, o plazo límite para presentar a documentación remata o 28 de... A que hora? Ás 12 da noite, ás 11:59, non? Ás 23:59 do 28 de novembro remata o prazo para presentar a documentación ás 23:59 do 28 de novembro de 2025. É dicir, que temos algo de plazo, pero tampouco moitísimo. Pero hoxe vamos repasar aquí con Rosana todos esta documentación que a tedes no DOGA e que a podedes ler perfectamente, e aí está sinalado ese artigo 21.2, que é o que hai que acudir. Bueno, o primeiro de todo, Rosana, será, aparte de denunciar outras axudas que teñan, é aceptar esta axuda, non? Bueno, hola. A ver, hola, bos días. A ver, efectivamente, a data límite de presentación da documentación xustificativa remata o 28 de novembro, pero, ademais, esa data marca tamén o límite para todas aquelas vos que vos comprometéchedes a crear, a facer unha contratación dunha muller cun contrato indefinido. O 28 de novembro tamén é a data límite para que realicedes esa contratación. Se a facedes fora dese prazo, ao mellor perdedes a totalidade da axuda. Entón, tende claro que xa é unha data importante non só pola documentación que tedes que presentar, senón tamén por iso, por o tema de as contratacións que tendes que realizar, vale? Que é o último día no que podes dar de alta na Seguridade Social a traballadora que vos comprometechedes, a traballadora ou traballadoras que vos comprometechedes a contratar. Vale. En canto á documentación, a verdade eu creo que é bastante sinxelo. En primeiro... Perdón. Como vichedes tamén na resolución que se publicou no DOGA, moitas de vos estades condicionadas a que renunciedes a outras axudas incompatibles co EMEGA que xa as tendes ou concedidas ou incluso percibidas. É importante que saibades que tamén o día 28 de novembro é a data límite para que nos acreditedes a nós que tendes presentada esa renuncia e devolto reintegrado ese diñeiro que percibichedes por... Básicamente, na maioría dos casos, é por ter recibida a axuda de promoción de emprego autónomo, que é incompatible coa EMEGA. Entón, para poder ser finalmente beneficiaria do EMEGA neses casos nos que estades condicionadas, tendes que acreditar que tendes presentada esa renuncia e reintegrado esos fondos, senón non podedes nin percibir o anticipo da axuda EMEGA, no caso de que o solicitedes, nin percibir a totalidade da axuda do EMEGA.
Rosana, moitas beneficiarias teñen a dúbida de como facelo. Si mirades a convocatoria de promoción de emprego autónomo, bueno, a convocatoria da axuda incompatible, normalmente teñen un artigo no que pon xa un artigo que se chama devolución a iniciativa de maneira voluntaria. Entón, aí xa vos ven reflexado o número de conta do Tesouro da Comunidade Autónoma de Galicia donde podedes facer o reintegro. E, de todas formas, é conveniente que vos poñades en contacto tamén co órgano que vos concedeu esa axuda para que vos diga como facer a renuncia e como reintegrar, vale? Tamén algunha xente dicía se xa se gastou. Claro, tú non vas ter resposta a esta pregunta. Claro, é que non podedes cobrar a axuda EMEGA se non renunciades e reintegrades previamente a outra axuda. O sea, non podemos pagarvos a vosa EMEGA para que a utilicedes para reintegrar a outra axuda. Claro, ao mellor non tendes esa liquidez agora para poder reintegrar, pero a normativa de subvencións é así. Non podemos pagarvos esta axuda do EMEGA se non tendes reintegrada a outra. Entón, a miña recomendación, se vedes que non ides a poder cumplir con este requisito, é preferible que renunciedes a EMEGA, o sea, xa tendes percibida outra axuda, non tendes agora a liquidez para poder devolvela, pois o normal é que renunciedes á axuda EMEGA, porque así nós con ese crédito podemos concederlle a outras solicitantes que quedaron na lista de espera, e así non se perden estos fondos. Vale. Entón, retomando o tema da documentación que hai que presentar. Xa estamos recibindo o anexo 7 de aceptación da axuda e solicitude do anticipo, xa vos digo, con ese condicionante de que todas aquelas que teñades concedida ou percibida unha axuda incompatible non o imos a tramitar se non nos acreditades que tedes renunciado e reintegrado a outra axuda. Rosana, podo facer unha pregunta? Claro, aquí está posto o anexo 7. As beneficiarias podan percibir un primeiro pagamento do 80% da subvención concedida. É dicir, eu son Emerxe e me concederon 10.000 euros. Pois un pagamento... Curro 7 e pido que me anticipen o 80%. Cando podo recibir ese 80% aproximadamente? Eu creo que pode ser antes de finalizar este ano. Tamén despois depende, claro, depende tamén do Tesouro da Comunidade Autónoma, que é quen finalmente realiza o pago, pero pola nosa parte a tramitación dos anticipos, de feito, hoxe xa mandamos para a intervención delegada 2 lotes de anticipos. Porque xa houbo moitas solicitantes. Claro, que xa... Efectivamente. Bueno, volvemos aos outros anexos. Vale. Este 7 queda claro que non temos nada que perder por pedir xa o anticipo. No. Claro, sería recomendable incluso. Sería recomendable, o problema é ao mellor coas beneficiarias que tamén se lle subvencionan postos por conta allea. Que claro, hai que acreditar que realmente tes realizadas esas contratacións, presentar toda a documentación correspondente a esas contratacións, entón... Entendemos, sí. Vale. Vale, que as cousas hai que telas claras, de que vas a cumplir cos requisitos da axuda, entón, despois... E que, de feito, a puntuación que che deron foi tamén porque te comprometiche a crear emprego. En base aos postos de traballo que crea o teu proxecto empresarial. Por eso estás nos 400 e pico proxectos e non estás no listado da lista de espera. Claro. Vale. Entón, de cara á xustificación da axuda, teredes que presentar o anexo 8, que é a solicitude de pagamento, despois o anexo 3, que é unha declaración de axudas actualizada. O que vos pido é que realmente declaredes as axudas que tendes solicitadas, concedidas ou percibidas, vale? Porque despois tamén nos realizamos controis. Entón, estaría ben que xa as declaredes vos, que non as detectemos nós e vos teñamos que decir máis tarde pois incumpleu esta obriga e ten percibido outra axuda incompatible, ao mellor dá lugar a un reintegro. Claro. Vale. No caso das comunidades de bens, sociedades civís e entidades sen personalidade xurídica, ademais do anexo 3 a nome da comunidade de bens, da sociedade civil ou da entidade, as socias, as comuneiras, as promotoras, tendes que presentar tamén o anexo 3 bis a título individual. Cada unha de vos ten que facer unha declaración de axudas a título individual.
Entidades sen personalidade. Sen personalidade xurídica. Está mal aí na presentación, Pero bueno, modificaremos despois para... Pero sen personalidade xurídica, sí. Para todas aquelas que tamén se vos subvenciona, ademais do voso posto de traballo, o posto de traballo postos de traballo por conta allea de traballadoras, ademais tamén tendes que presentar o anexo 9 no que relacionedes as traballadoras que imputades a axuda do programa EMEGA, vale? Neste caso, tamén teredes que presentar os contratos de traballo destas traballadoras. Lembrade que os contratos de traballo teñen que ser de carácter indefinido, que no caso de ser contratos parciais, a xornada de traballo desas traballadoras non pode ser inferior ao 50%. Son válidos os contratos de carácter fixo descontinuo, sempre e cando teñan unha actividade de 10 meses nun período de 12. Non vale un fixo discontinuo que traballa 6 meses ao ano, por exemplo, vale? Senón que ten que traballar 10 meses nun período de 12. Tamén teredes que acompañar o informe de vida laboral da empresa actualizado, o sea, o informe de vida laboral do Código de Conta de Cotización, no que vexamos que están efectivamente dadas de alta esas traballadoras, e aí tamén vemos o tipo de contrato, a porcentaxe de axuda, e os datos que efectivamente acreditan que esas traballadoras están dadas de alta na empresa. Con respecto aos anexos, en primeiro lugar, toda a documentación a tedes que presentar a través da sede electrónica da Xunta, accedendo ao voso expediente EMEGA e presentalo como documentación xustificativa. Os anexos, lembrade, téndelos que cubrir e asinar antes de subilos á sede electrónica. Asinar é importante, non? Claro, teñen que vir asinados, vale? Antes de subilos á sede. Bueno, despois, no caso das que fostedes beneficiarias da liña Concilia pola modalidade de acordo pacto de conciliación, no caso de que non o presentarades na fase de solicitude, pois agora tendes que presentar esa copia do acordo de conciliación asinado por vos e por todo o persoal da empresa. Explícome. Ao mellor, vos solicitaxedes a axuda EMEGA polo voso posto de traballo e por unha traballadora, pero tendes en plantilla a 4 traballadoras ou traballadores. O acordo de conciliación ten que ser para todo o persoal da empresa, independientemente de que esas traballadoras non estean subvencionadas polo EMEGA. É importante que teñades isto en conta. É para todo o persoal da empresa, sexan homes, sexan mulleres, estean ou non imputadas a axuda EMEGA. No caso de que recibirades tamén a axuda complementaria, Concilia, polo acordo de teletraballo, pois no caso de non telo presentado xa antes, tamén tendes que presentar a copia dese acordo de teletraballo individual, neste caso individual, asinado coa traballadora correspondente. Rosana, perdona, parece que están entrando xa preguntas, pero casi vamos deixalas todas Sí, pero ao final, mellor, se vos parece. Porque vos van xurdir. E máis xa falta pouquiño. Bueno, con calma, con calma. Despois, tamén tendes que mandar as fotos de que tendes exposto no voso negocio, no voso lugar de traballo, o cartel informativo de que estas axudas están cofinanciadas pola Unión Europea, polo Fondo Social Europeo. Onde poden atopar ese cartel? O modelo está publicado na páxina web de Igualdade. Aí, se poñedes en Google Mulleres en Galicia, o primeiro resultado que vos dá Google xa é a nosa páxina web. Entrades nesa páxina web, hai unha pestaniña que se chama Axudas, pinchades nesa pestaniña e buscades o programa EMEGA 2025. Entrades no programa EMEGA 2025 e aí atopades os modelos do cartel informativo, que ven a ser algo parecido a este que temos xusto detrás. Vale, é algo así, ten outro texto porque isto é outra cousa, pero é algo así. Pois tendes que mandar as fotos... En vertical ou en horizontal? Horizontal, porque ten que ser... Está encima da miña cabeza, sí, pero, claro, é algo así parecido, vale?
pero non é este exactamente. Pero, bueno, é máis ou menos ese Sí, modelo. é ese modelo, o sea, ten que ser en formato A3, A3 grande, sí. e tendelo que ter exposto durante todo o período de permanencia da axuda, que son 18 meses, tendelo que ter exposto no vosso lugar de traballo, no vosso negocio, mandarnos sacar unhas fotos para que nos vexamos, para acreditar que efectivamente estades expoñendo ese cartel para informar ao público en xeral do cofinanciamento que existe por parte da Unión Europea, vale? Despois, tamén como requisito que nos marca a Unión Europea, tamén tendes que presentar ao que lle chamamos as follas individualizadas de recollida de datos das promotoras e das traballadoras por conta allea. Cada persoa ten que cubrir a súa folla individualizada de recollida de datos, vale? Tamén tendelas que cubrir e asinar antes de subir á sede electrónica. Eses modelos tamén os tendes disponibles donde vos dixen antes, na página web de Igualdade, na pestañiña Axudas, buscades o programa EMEGA 2025 e aí xa están colgados os modelos destas follas. No seu caso, no caso de que vos na fase de solicitude dixerades que, por exemplo, ibades a contratar a unha muller con discapacidade, porque era un criterio de valoración, valorábase esa circunstancia, pois no caso de non presentar o certificado de discapacidade desa traballadora, podedes autorizar, a traballadora pode autorizar para que nos realicemos esa consulta, e para iso sería necesario que presentase o anexo 9 bis, vale? Entón, esta é a documentación, Isto xa o teñamos, así o dos anticipos. Facemos repaso, non fai falta? Eu creo que non fai falta repasar. Queda aí o 8, o 3, o 3 bis, o 9, cos todos os seus puntos. Sí. Bueno, que está todo na página web de Igualdade, Sí. tamén para descargar eses... Agora quería vos insistir, lembrar que tendes un período de permanencia da actividade de mantemento dos postos de traballo durante 18 meses. Vale. E que estades obrigadas, obviamente, a comunicar calquera cambio que se produza na empresa, pois ben por baixa de algunha das traballadoras, ben porque ao mellor a iniciativa empresarial non vai ben e decidides cesar na actividade, tendes que comunicar todos eses cambios, vale? E tamén é preferible que nos chamedes antes de que sexa xa algo sin remedio. É preferible que antes nos chamedes, que nos comentedes as vosas circunstancias, nos vemos cal é a situación do voso expediente e ver cal é a mellor maneira para que non teñades, para ver cal é a mellor maneira de facelo para que non saiades moi prexudicadas, vale? O sea que é preferible que nos chamedes sempre antes de que xa feitos consumados que despois non teñen remedio. Bueno, tedes esta sorte que hai un equipo de persoas que está para axudarvos, que non sempre ocurre na administración, a veces nos queixamos, entonces que se hai algún tema de que teño que despedir unha traballadora, como fago, bueno, pois todas esas cuestións que os van xurdindo, que as comuniquedes, que é mellor pecar de exceso que non de defecto, porque se non hai remedio, despois hai que devolver a axuda. E o período de permanencia de 18 meses, pois tamén é un dato importante. No caso de, supoño que xa xurrirán despois nas preguntas, pero bueno, no caso de que algunha traballadora das que está subvencionada cause baixa na empresa, ben por un despido, ben por baixa voluntaria, que saibades que tendes un prazo máximo de 2 meses para sustituíla, vale? Pero xa vos digo que comentádenos ou chamádenos e comentádenos o caso, porque ademais así xa vos asesoramos de que, pois mira, tendes que presentar esta documentación, vale? É dicir, que se contratar unha persoa, por exemplo, unha muller víctima de violencia de xénero, teñen que en 2 meses ter un perfil igual? Non exactamente igual, pero sí que podemos, a ver, valorábase na fase de valoración das solicitudes, valorábanse distintas circunstancias. Que fose unha muller maior de 55 anos, que fose unha muller desempregada de longa duración, que fose unha muller con discapacidade ou
creo que me falta unha. Ou unha muller vítima de violencia de xénero. Por exemplo, se vos dixestes vou a contratar a unha muller vítima de violencia de xénero, pois esa traballadora causa baixa na empresa, tendes 2 meses para sustituíla, podedes sustituíla por unha muller, ao mellor que non sexa vítima de violencia de xénero, porque ao mellor é difícil atopar. Pero sí podemos, como a puntuación é a mesma, pode ser unha muller con discapacidade, pode ser unha muller maior de 55, ou unha desempregada de longa duración, sempre cando o importante é que non perdades eses puntos, entón, pero entendemos. Vale, entón Sí, poderíamos, digamos, cambiar o perfil que non sexa exactamente o mismo, pero sí que entre en algunha das circunstancias que se valoraron, vale? Bueno, insisto, se presentaron 1.140 solicitudes e se estades aquí nestes 420 proxectos beneficiarios é porque demostrastedes unhas características que deron unha puntuación. Se despois esas non son certas, pois estaría, claro, baixaría da lista, entonces hai que cumprimentalas. Vamos poñer así un momentiño, se Rosana me permite, os datos dela. Bueno, tamén van os meus e de Isabela, pero aí tedes o nome de Rosana Llolago, é xefa de Servicio do Fomento e Promoción da Igualdade, traballa aquí na Dirección Xeral, e ese é o seu teléfono, que debe estar estes días a tope. E o correo electrónico é promoción.igualdade@xunta.gal, aí recibídelo todo o equipo, entendo. Sí, de todas formas preferimos, como andamos a 1000 estes días, temos, ademais do meu teléfono, hai 2 persoas máis dedicadas ao programa Mega. Supoño, preferimos en primeiro lugar que nos chamedes, porque ao mellor o correo tardamos un par de días en ver. Entón, anotade tamén o teléfono do meu compañeiro José Manuel, que é un 981. A ver, que vou escribir eu aquí. A ver se son capaz. Eu penso que sí. A ver, se hai hueco por aquí e se non facémolo, non? Sí. A ver, Bueno, un compañeiro que se chama José Manuel. 981 54. Ai, agora. 54, 53. 74, creo que. Non é. Ainda podemos, se non é, ainda podemos mandar, vale? Sí. Ajá. Vamos a poñer isto. Vale. De todas formas, mandaremos... Non estou segura de se... Está anotado xa o teléfono, 54, 53, 74. É que hasta me sona a min, ese... Sí, bueno, creo que sí. Ahora se nos descoyunturou un pouco aí os logos do baixo, pero non pasa nada. O importante é que teñades tamén estes teléfonos para facer todas as achegas e todas as preguntas. Non sei, Rosana, se queres que empecemos a... Creo que sí, non? A responder as preguntas. A responder está a nosa compañeira Isabela e máis Octavio aí... Ten aí un montón de preguntas e tamén mentres vamos resolvendo, mellor no chat ides poñendo outras. Empregade o chat. E, bueno, agradecerlle a Rosana pois, que teña a deferencia de estar así explicando anexo por anexo, porque nos facilita e podemos chegar ao día 28 cas cousas ben feitiñas. Se incorpora entonces aquí a nosa compañeira Isabela. Gracias, Isabela. Entonces, llevas lendo ti as preguntas aquí a Rosana. A nuestra profe. Vamos allá. Bueno, como vos decía, podedes seguir incorporando preguntas ao chat. Bueno, que o mellor este é o momento, e se non, pois neses datos de contacto tamén podemos seguir respondendo. Isabela, adelante. Vale, empezamos, se oye, non? Pregunta aquí Claudia Miranda. Percibí las ayudas de línea 1 y 2. ¿Tengo que devolverlas? Sí, supoño que te refires ás axudas á liña 1 e 2 das axudas de promoción de emprego autónomo. Esas dúas liñas son incompatibles coa Mega, tendes que devolver as dúas, vale? Vale, aquí Liana nos dice si tenía contemplado la contratación de 2 mujeres, una a tiempo completo y otra a tiempo parcial, pero se quisiera cambiar la opción para contratar solo una a tiempo parcial, ¿qué ocurre en este caso?
Pois neste caso, habería que revalorar a túa solicitude, ver si, claro, é que ao mellor se che valoraron eses postos de traballo. Entón, hai que revalorar, porque un deles xa non o vas a xustificar, habería que ver con que puntuación quedas, a que este ano fixeron falta 20 puntos para poder acceder á axuda. Entón, si con esa nova valoración da solicitude baixas dos 20 puntos, perderías a totalidade da axuda. No caso de que manteñas 20 ou máis puntos, pois a axuda minoraríase, habería que ver o incentivo que efectivamente che corresponde polos postos que vas a xustificar. Pero eso tamén é mellor que chames por teléfono ou que presentes un escrito dicindo as circunstancias, entón xa nós tamén che contestaríamos dicindo a situación na que quedarías, vale? Enténdese claramente, xa que hai un listado de 1.140 expedientes que son de emprendedoras de Galicia e que, según o que presentan, vanse puntuando. Entonces, as concedidas, que é o que saliu no DOGA o pasado día 14, son as que teñen eses 20 puntos para arriba. Claro. Aí está o corte, como calquera proceso de selección. Entonces, se esta persona que acaba de comentar pois baixa dos 20, pois pasa a un puesto máis abaixo, que a mellor pode subir outra. Claro. Vale, María del Carmen pregunta, el período de permanencia desde cuándo? Depende da liña pola que solicitaras a axuda. Nas emerxe, o período de permanencia empeza a contar ou ben desde a alta da propia promotora ou desde a alta, no caso de subvencionar traballadoras por conta allea, a data de alta da última traballadora que se contrate. No caso da liña Impulsa, aí ou ben empeza a contar desde o 14 de novembro, que foi o día que se publicou a resolución no Diario Oficial de Galicia, ou se vos comprometechedes a crear algún posto por conta allea, pois na data de contratación desa traballadora, vale? En tal caso tamén nos podes preguntar cal é o vosso período de permanencia, xa o temos en base, xa os temos calculado, entón tamén vos lo podemos dicir. Bueno, que ante calquera duda preguntamos. Exacto. Carmen Cerviño din, as que non temos local físico, onde podemos poñer os logos? Nas comunicacións por correo, na web? Tamén importante, se tendes redes sociais, tendes página web, tamén tendes a obriga de facer unha publicación dicindo que sodes beneficiarios deste programa, de que este programa está cofinanciado pola Unión Europea. Entón, a miña recomendación é que en redes sociais poñades directamente o cartel ese informativo, podedes facer unha publicación dicindo son beneficiaria do programa Emega e poñer unha copia do cartel, e na página web, se tendes página web, sí que vos ten que figurar os logos e tamén o cartel, vale? Na página de inicio, abaixo de todo, podedes colocar o cartel de que está financiado polo programa Emega. Vale, entón, se non tendes local físico, pois mandades un escrito explicando, e se tendes redes sociais, pois mandades pantallazos de que te tendes publicado en redes sociais, vale? Vale, María G. Pregunta, no caso da contratación, acéptase as subrogacións? Sí. Más claro imposible. Que son as subrogacións? Eso é cando, por exemplo, imagínate, unha farmacia tiña unha titular. Esa titular vende a farmacia, compra outra persoa. O persoal que estaba traballando inicialmente nesa farmacia tamén vai, é obrigatorio por normativa laboral. Vale, Ana Andrade di, referente ao nexo 9, que documentación se require aportar no caso de traballadoras autónomas societarias por conta propia, que desempeñan o cargo de administrador dentro da sociedade civil? Sociedade civil? Pon aquí sociedade civil. A ver,
tendo en conta, que subvencionamos? Si só subvencionamos os vosos postos de traballo, o sea, os das promotoras, os das... Pois non tendes que presentar o anexo 9, vale? Nin os contratos de traballo. Si se subvencionaron, ademais do voso, postos por conta allea, sí que tendes que presentar o anexo 9 e os contratos de traballo desas traballadoras e o informe de vida laboral do Código de Cotización da empresa. Vale, non sei se respondo á pregunta, pero... Logo, máis adelante, vemos se lle quedou claro. Carla Muñoz, son compatibles con APROL e Galicia Rural Emprende? Coa PROL, sí. A outra tería que ver, non coñezo as bases reguladoras desas axudas, tería que ver exactamente de que se trata esa axuda. Por iso que é importante que na declaración de axudas que presentedes poñades claramente que procedemento se trata, porque así nos consultamos, podemos localizar as bases reguladoras desas axudas e ver en que consisten e ver se efectivamente son incompatibles coa MEGA. Por iso, insisto, é fundamental que fagades ben a declaración de axudas. Vale, Antía Caldeiro, no anexo 3, as persoas que tivemos que renunciar ás axudas para poder percibir en MEGA, ten que poñer na táboa de axudas recibidas esa axuda? A que renuncias, entendo. Sí, podedes poñela e poñer, en vez de poñer, hai un apartadito que pon solicitada, concedida ou percibida, aí podedes poñer renuncia, vale? Vale. Aurora pregunta, a partir de cando se ingresará o anticipo? Pois, a ver, xa vos digo, estamos tramitando xa os que se presentaron, que estean ben presentados, que efectivamente aquelas que tendes as axudas incompatibles que presentárades a renuncia e o reintegro das axudas incompatibles, entón, nos estamos, é o primeiro que estamos tramitando, o pago dos anticipos. Renuncia e reintegro. No caso de ter percibida outra axuda, sí. Pois estamos tramitando os anticipos. Pois non sei, non che podo decir, pero conto que antes de finais de ano que o recibades. Vale. María pregunta, no caso de ter solicitado o pago do 80% e se na revisión ten que devolver a parte da contratación, devolvese a parte proporcional que corresponde a esta parte ou a diferencia en exceso do total subvencionado? Si non contratas, eu expliquei antes, si non contratas, hai que valorar o teu expediente, e ao mellor hai que valorar de novo o expediente, ao mellor a pérdida de puntos que supón ese posto de traballo, igual ao mellor tes que reintegrar todo, porque ao mellor sí que perdes a totalidade da axuda. Vale. Vale, Amaya di, o anexo para aceptar a axuda e solicitar o anticipo, que anexo é? O 7. 7. Vale, pois Amaya, o anexo 7. Laura di, nos podéis dar algún teléfono de contacto o correo por si nos quedan dudas al finalizar la sesión? A ver, para algunas que os conectasteis más tarde, en esta presentación aparecen todos los datos de Rosana, teléfonos e email para que podáis contactar con ellas. Despois volvemos a presentaros. Sí, pero de todas maneras esta presentación va a tener luego acceso a ella, sí, ¿no? sí, claro, queda grabada. Vais a poder acceder. ¿Qué más? Ay, espera, que me acabo de colar. Pensé que había aquí. Perdonad, Carla Muñoz, en la resolución nos pusieron que no cumplimos con las 5 medidas necesarias para el programa Concilia. ¿Eso se puede todavía solventar? No entendimos por qué no cumplimos, porque si vienen recogidas. É algo que non se pode solventar, agora xa está resolto. No artigo 9A viñan as medidas que debería recoller un acordo de conciliación, das cales se pedían 5. No caso de que non esteas de acordo neste caso non é valoración, é cumprimento de requisitos, vale? O cumprimento de requisitos do acordo de conciliación. Se non estás de acordo, podes presentar un recurso de reposición alegando o que consideres e resolverase. Terás unha contestación, senón tamén podes chamar por teléfono e vémoslo con calma e despois xa vemos o que facemos.
Vale. En la línea impulsa, la eliminación de la puntuación por mantenimiento de empleo ha penalizado especialmente a pequeños negocios rurales gestionados por una sola mujer sin capacidad de contratación. ¿Es posible que en futuras convocatorias se revisen los criterios de puntuación o que se establezcan criterios y partidas presupuestarias diferenciadas para cada línea? A ver, as bases reguladoras todos os anos sufren algunhas pequenas modificacións. Efectivamente, este ano retomamos o que xa sempre foi así, no que anteriormente se chamaba a liña activa. A liña activa, antes do COVID, no criterio de valoración do emprego, sempre se valorou o emprego xerado. A raíz da crise do COVID, tamén se empezou a valorar os empregos que se mantiñan. Claro, para efectivamente dar un apoio especial tamén, non? Claro, excepcional. Entón, este ano retomouse o criterio que sempre foi así, non? O sea, valorar efectivamente aquelas que fan un esforzo para contratar, para a creación de emprego. Tamén é un dos requisitos dos fondos europeos. Despois, de cara á Unión Europea, nos o que lle temos que dar como resultado destas axudas eles o que van a ver é cantos postos de traballo se crean, non os mantidos. Vale, hay que presentar documentación que justifique los gastos de la ayuda concedida. ¿A partir de qué fecha deben estar esas facturas y si hay un periodo para presentarlas? Non hai que presentar facturas, vale? Non tendes que presentar facturas. A axuda EMEGA subvenciona postos de traballo. Entón, tendes que realizar as contratacións e manter esas contratacións durante o período dos 18 meses. Vale. Lo de subir a las redes sociales y la página web el logo y el cartel de la ayuda, ¿hay que mandar el pantallazo de esto antes del 28 de noviembre o cómo hay que presentarlo? A ver, o das redes sociais, supoño que o da página web sí que pode levar un pouco máis de tempo porque, claro, é un pouco máis lioso, pero o das redes sociais podelo facer nun momento, non? Entón, sería conveniente que mandedes un pantallazo polo menos das redes sociais. Tendo en conta que, ademais, estas axudas, ao estar financiadas pola Unión Europea, teñen moitísimos controis, vale? Moitas auditorías. Entón, que na página web, agora, efectivamente, aínda non tendes colocado o cartel e a información esa relativa ao cofinanciamento da Unión Europea, pero sí que o tendes que ter durante os 18 meses do período de permanencia, porque veñen as auditorías e, obviamente, van a mirar a vosa página web. Non custa nada imprimir un cartel en A3, en horizontal, incluso plastificalo, pois, ainda que non teña sede física, pois facer a foto, bueno, para ao lado do ordenador, co que traballas, ou algo usalo así. para redes sociais, é dicir que eres EMEGA e aparte tamén é un sentimento despois de pertenza a ser EMEGA e a xente o ten con moito cariño nos seus locales. Bueno, Laura Rodríguez hace una pregunta muy genérica, que es ¿en qué se puede gastar esta ayuda? Pois mira, a axuda, mentres a gastes na túa empresa, o sea, para a túa nómina, seguridade social, pois adecuar o local, o que non podes é irte de vacacións. A compra de maquinaria. Ou compra de maquinaria. O sea, sempre cando gastes no que é no teu negocio, vale? Na túa empresa. Pero contablemente hai que... Contablemente, na túa contabilidade, o que se fixan as auditorías é que ti, na túa contabilidade de ingresos, apareza aí claramente axuda EMEGA, o importe. E despois, claro, eles ao mellor tamén se van a pedir non van a seguir o rastro exactamente de percibiches 10.000 euros. Claro, porque probablemente eses gastos vanlos a ter. O sea, entre xa solo salario e seguridade social, xa tes cuberto o importe que se che concede, non? Pero fiscalmente xa entra este ano, ora cando aceptas. Creo que sí, que no momento en que se vos concede a axuda, non cando a percibides, senón que cando a concededes, creo que xa é o momento en que a tendes que declarar á Axencia Tributaria. Exactamente. Por eso pedir ese anticipo, pois tamén axuda.
Vale, Anilla di que é unha empresa propia na que só está ela e ten un meniño de menos de 3 anos e di que está na Emega Emerxe, pero non saín no Concilia. Pode pedir igual o Concilia ou simplemente xa non? Agora as axudas están resoltas, entón non se pode solicitar algo a maiores. No momento de formular a solicitude, se non solicitaches a liña Concilia Promotoras, obviamente agora non se che pode conceder. No correo da resolución pon que teño que entregar únicamente o anexo 7, cuberto e firmado. Entón, non me queda clara a documentación que teño que subir. O anexo 7 é para solicitar o anticipo, única e exclusivamente. Para aceptar a subvención é solicitar o anticipo. Pero eso non quita que despois teñas que presentar a documentación xustificativa que comentamos antes. Algúnas pasou porque xa Xa son resoltas, non? Hai que justificar esta ayuda con facturas? Non, hai que justificar con contratos de traballo, informes de vida laboral da empresa ou das promotoras e manter eses postos de traballo durante 18 meses. É un fondo social europeo, como decíamos, financia, claro, é para apoiar a creación de emprego, ten unha finalidade, non hai que facer unha xustificación económica, non hai que demostrar as inversións. De todas formas, igual tamén estas preguntas do tema das facturas veñen por o tema da liña Impulsa, que o requisito da liña Impulsa é que presentes un proxecto de reactivación ou mellora. Obviamente, nos vosos plans de negocio contaste despois, vou a pintar o local, vou a cambiar o toldo, vou a facer un escaparate ou comprar un ordenador. Obviamente, iso tendelo que realizar, senón é unha falsedade para acceder á axuda. En que prazo? En que prazo? Non, téndelo que, agora que sabedes que sodes beneficiarias, tendes que empezar a facelo. Non vos poñemos unha data límite, nin nos tendes que acreditar as facturas, pero obviamente as auditorías que se realizan, que ademais hai auditorías que hai visitas, van ao voso negocio ás auditorías, van vos a dicir onde está o proxecto de reactivación. Vale? Entón, agora que sabedes que sodes beneficiarias, poñedevos as pilas e empezade a realizar o que vos dixéstedes no plan de empresa. Se non, xa vos digo, que dixéstedes unha mentira, digamos, para acceder á axuda. Vale? Vale, unha beneficiaria de Emega Emerxe, que anexos teño que axuntar? É que depende. A ver, todas tendes que presentar o anexo o da solicitude de pagamento, o anexo 8, o anexo 3, todas, vale? E despois, en función de se subvencionaron tamén contratos por conta allea, pois teredes que presentar o anexo 9, os contratos desas traballadoras, o informe de vida laboral da empresa, vale? Pero xa vos digo, no artigo 21 das bases reguladoras está aí relacionada a documentación que tendes que presentar. En este vídeo que quedará grabado, pode repasar anexo por anexo, porque xa falamos do 8, do 3, do 3 bis, do 9 e incluso do 7, que está todo aí resumido. Vale. Onde se solicita o anticipo? Pois o anticipo, cubrides o anexo 7, asinádelo e subídelo á sede electrónica no procedimento do Emega. Podes pinchar ali, achega a documentación xustificativa ou que sexa, vale? Vale. La hoja individualizada hai que presentarla en modalidade Emerxe? Sí, para a liña individualizada de recollida de datos é para todas as liñas, para todas as beneficiarias. E, no caso de que se subvencionaran postos por conta allea, tamén tendes que presentar as follas de cada unha das traballadoras que se subvencionan. Vale? E cubride ben as follas, porque xa estamos recibindo follas na que non se cubre nin a data de nacemento, nin o concello no que reside. Hai que cubrir todos os campos que ali aparecen. Vale? Senón non é válido, ademais é unha documentación fundamental, pode parecer unha chorrada, pero de cara ao Fondo Social Europeo é importantísimo. Entón, se esa folla non está ben cuberta, a axuda non se vai a pagar ata que se presente ben as follas, o sea, que fixádevos e cubride ben os datos persoais, porque ás veces tamén veñen mal cubertos os datos persoais, nin o NIF,
xa digo, nin a data de nacemento, nin o concello onde reside. E despois, desde logo, as preguntas. Hai que contestar os campos todos que hai. Vale? E asinalas antes de subilas á sede. Eso, eu pido vos, por favor, porque que teñades un pouquiño de cuidado e ser curiosas, o sea, cando presentedes a documentación, o sea, estades concurrindo a unha subvención, a uns fondos públicos, e se queredes, o sea, que se queredes cobrar a axuda canto antes, é fundamental que pola vosa parte tamén presentedes ben a documentación, e que vos fixedes un pouquiño no que está descubrindo, que campos se piden, que, sabe, asinar os anexos, obviamente, antes de subilos. Dedicádelle o sea, non o fagades a correr, porque despois ven mal presentada, como se é peor. Claro. Aquí Antón di que non atopa o cartel na web, tampouco está na sede electrónica da Xunta. Na sede electrónica da Xunta non está, está na páxina web de Igualdade. Pon Mulleres en Galicia en Google, primeiro resultado vai a ser a páxina de Igualdade, entras aí, entras na pestana Axudas, ou Ayudas, se está en castelán, e aí buscas as axudas do programa EMEGA, hai varias páxinas, porque se levan aquí, desde aquí, se levan un montón de subvencións distintas do EMEGA, entras dentro do EMEGA ano 25, e aí tes colgados están colgados os modelos do cartel e das follas de recollida de datos, vale? Están que ainda llos mandei outro día a unha persona. Sí. Vale, María Campos di, concedéronme a Emerxe con Concilia. Son só eu como traballadora. Teño que enviar algo en relación a Concilia Promotoras? Non, porque a Concilia Promotoras é para aquelas que teñades un fillo ou unha filla menor de 3 anos. Xa está acreditado co libro de familia que presentachedes na fase de solicitude, vale? Te comento aquí una de Marina, que yo creo que ya la respondiste, pero como me protesta, ¿a quién hay que hacerle llegar la foto del cartel? Tendela que presentar, a foto do cartel tendela que subir á sede electrónica, xunto co resto da documentación xustificativa. Las comunidades de bienes reciben el tratamiento de empresas societarias. Lo comento por comunera al 50% y el otro al 50% de un hombre, pero no hay personalidad jurídica. No sé si... No, a ver... Claro, sí, as bases reguladoras din calquera que sexa o tipo societario. O sea, aí incluíense as comunidades de bens, as sociedades civis, as entidades sin personalidade xurídica. O que non pode pasar no EMEGA é que haxa un socio home, a non ser que sexades unha pequena empresa. Pero para unha microempresa non pode haber un socio home. Pues quedou claro. Na liña Impulsa, no caso de ter indicado outras medidas ademais da contratación dunha persoa, como por exemplo a implementación de ferramentas digitais, mellora do espazo de traballo, etc., de que forma debe presentarse isto? É dicir, temos que demostrar de algunha forma antes do 28? Non o tendes que demostrar antes do 28, que tendes é que facelo, vale? Agora... E non teñen que telo feito antes do 28? Non tendes que telo feito antes do 28, pero sí tendes que facelo, vale? Bueno, del cartel es que yo creo que ya solucionamos todas. Si no, que me lo vuelvan a repetir, pero ya lo respondiste. Pregunta Inés, ¿la cuota reducida de autónomos también es incompatible con la ayuda? Cal é a cuota, claro, a cuota reducida de autónomos a que te refires? A bonificación que che fai a propia Seguridade Social? Que non o sei, claro, é que hai que concretar exactamente, porque si se trata da bonificación que che fai a propia Seguridade Social, eso é compatible. O que non é compatible é a liña 2 da promoción de emprego autónomo que che paga as cuotas da Seguridade Social. Vale. Pero en caso de dúbidas, chama ou declara, fai a declaración de axudas e nós aí xa comprobamos se é compatible ou incompatible. Moi bien. Existen redes de emprendedoras, webs, app u otras de mega, incluso de mujeres de megas de años anteriores donde se construyan redes. Y pregunta también si habrá feiras, encontros o... Podo responder eu. Sí. Bueno,
desde a titorización que facemos desde a universidade, sí que hubo xeracións de megas que sí que entre elas fixeron rede. É dicir, que sí que hai, pero claro, son redes particulares entre elas. Eu non teño ningún problema despois, cando me chamedes, en darvos o contacto para que formedes parte desta rede, pero non se dinamiza desde a Xunta nin desde a universidade, a modo particular, e están moi ben porque se axudan entre elas, e hai que eu busco alguén que me diseñe non sei que, pois eu, é dicir, que se establece esa boa rede de contactos. E cal era outra parte da pregunta, a parte de rede, aos encontros? Os encontros. Fixéronse noutras edicións, fixéronse encontros, pero bueno, eso depende tamén da Xunta de Galicia que se volva a reactivar esta iniciativa. De todas formas, despois na titorización, na mentorización, falaremos un pouquiño destas cousas. Vale, pregunta Inés, si por ejemplo contrato un editor de vídeo que es autónomo o empresa, ¿tengo que notificarlo si lo contrato en enero, por ejemplo? Non. O sea, as colaboracións que vos teñades con outras profesionais ou outros profesionais non é persoal da vosa empresa. O sea, se ti contratas a ese editor que é outro autónomo independente, non é de il che factura por facerche o traballo que sexa, ese non é persoal da túa empresa, non tens que comunicar nada. Vale, en el anexo 3, donde declaramos las ayudas percibidas o solicitadas para la misma finalidad, debemos indicar también las que son compatibles. Sí, tendes que facer a declaración de axudas de todas as que lle chaman do réxime de minimis. O sea, todas as axudas que como empresa recibides, non a nivel particular. Pero as axudas que solicitedes pola vosa actividade profesional, polo voso negocio, as axudas que solicitedes como empresa, tendelas que declarar. É unha obriga declarar todas as axudas, porque a Unión Europea establece un importe máximo que podedes percibir, que as empresas poden percibir en 3 anos. Entón, nós temos que comprobar que, efectivamente, nas axudas que tendes concedidas nos últimos 3 anos non superan ese umbral máximo que establece a Unión Europea. Tendes que facer a declaración de axudas de, efectivamente, todas as axudas solicitadas, concedidas ou percibidas que teñades realizado como empresa, pola vosa actividade como empresarias. Vale. Bueno, aquí te agradecen la paciencia, te dicen las cosas buenas. Quería consultar si existe un documento para presentar un resumen de todo lo realizado durante estos 18 meses. Non tendes que presentar unha memoria, pero non o exixen as bases reguladoras, pero se queredes, podedes presentar documentación en todo momento que formará parte do expediente e ao mellor se pode empregar despois para poñervos de exemplo como boas prácticas de cara á Unión Europea ou que sexa. Podedes presentar, se queredes, pero xa vos digo, non é necesario, non o exixe as bases reguladoras. Pero a veces buscamos emprendedoras para charlas, para boas prácticas, para modelos, e está ben que as cousas se fagan ben, claro. E amosalas. Espera un momento, que non sei que pasaba aquí. Espera, Debe haber moitas preguntas. Dice, en el caso de que tenga el pago único del paro una parte destinado al pago de las cuotas de autónomos, ¿eso sería compatible? Sí. O pago único do paro, da prestación de desemprego, é compatible, vale? Non é unha subvención, eso non é unha subvención, é unha prestación, é distinto, non é incompatible. O digo en positivo, é compatible. Que é moito máis bonito. Sí. Aquí María Meneiros dice, los anexos y las hojas individualizadas, solo pone eso, entiendo que es donde los puede encontrar, porque tuyo, será esa la pregunta. Insisto, o modelo de cartel e o modelo de follas individualizadas están na páxina web de Igualdade, vale? Aquí dicen que antes comentasteis los plazos de Emerse e Impulsa, pero no Innova. Innova, perdón, sí, é que me quedou atrás. Innova é igual que a Emerse, desde a alta
da promotora no réxime de traballo autónomo ou se hai o compromiso de creación, de contratación dunha traballadora, pois desde a alta desa traballadora. Vale, hai que declarar las axudas que han sido solicitadas pero non han sido concedidas. Sí, En la hoja individualizada hai un apartado que pone situación na data de inicio da súa participación na actividade. Se refiere a antes de darse de alta como autónomo ou a la solicitud de la ayuda. a ver, aí para a liña Emerxe e Innova, aí a pregunta refírese ao día anterior a darvos de alta no réxime de autónomos, vale? Ou as traballadoras, se a traballadores por conta allea, a data anterior a ser contratadas na vosa empresa. Vale, na liña Impulsa, aí as promotoras, aí tendes que, digamos que vos empezades a formar parte do EMEGA a raíz da concesión da axuda, o sea, o pasado 14 de novembro, vale? Entón, a vosa resposta ten que ser a referirse á situación ao día anterior ao 14 de novembro. No voso caso, o que tendes que marcar era que tendes emprego, vale? Que sí que tendes un emprego, que parece que dixen desemprego, non? No, está ben claro. Vale, una para ti, Eva. Escuché que habrán mentorías. ¿Las mentorías serán a partir de cuándo y serán individuales? Bueno, despois falaremos, ahora estamos con esta parte de resolución da documentación e despois falaremos da mentoría, pero aquí polo menos xa nos va despoñendo cara Sabela López e máis Eva López, que non somos irmás, pero aquí estamos a vosa disposición. Pues yo creo que ya, a ver, me queda aquí dos preguntas, que es una, para próximas convocatorias realizaréis este tipo de actos para profesionales para dudas de las nuevas bases, o mejor llamamos con las dudas concretas. No. En caso afirmativo, ¿dónde nos anotaríamos para que nos avisaran? Cando saia a convocatoria, obviamente, non facemos un acto informativo, porque non saberíamos a quen convocar, obviamente, a este acto informativo. Entón, nas propias bases da convocatoria, na que saia, van a sair uns teléfonos de atención para resolver as vosas dúbidas. Entón, cando saia a convocatoria, podedes chamar a esos teléfonos e xa vos respondemos. Vale. A ver, Lucía aquí pone, tras 3 años sin ser autónomo, puedes pagar 89 euros a la Seguridad Social en vez de 300 y pico, al volver a darte de alta de autónomos. Esa tarifa reducida es la que preguntan si hai que renunciar. No, se é a bonificación da Seguridade Social, non tes que renunciar, vale? Bonificación, Seguridade Social, que che fai a propia Seguridade Social. Esa non tendes que renunciar a ela. Vale, bueno, de hecho ya Maya ya le contestaba aquí. Bueno, no veo ninguna pregunta, no sé si queréis, si quieres Eva, hablamos de la tutorización y luego pues si cuela alguna pregunta pues se la voy dando a Rosana. Perfecto. Bueno, entonces ahora que xa había algunhas preguntas, non? Que falabades que é a titorización, porque están aí, bueno, porque nos falou o delegado do reitor, que son así como moi pomposa a cousa, non? Sabela, ponte ti agora. Bueno, porque está o SC neste momento, porque está o SC ou tutorizando e mentorizando, e incluso porque vos cheguei un correo electrónico presentándonos e presentándome. Bueno, Sabela e máis eu traballamos na Universidade de Santiago de Compostela. Probablemente coñezades as universidades, as tres galegas, non? As universidades como entidades, como institucións docentes, porque son lugares onde os nosos fillos, fillas, netos, bueno, ou nós mesmas, algunhas de vós, pois pasamos a estudiar as distintas carreiras que hai nas universidades, vides a estudiar economía, física, matemáticas, calquera área do coñecemento. Bueno, iso é unha forma de entender a universidade, con universidade docente. A universidade tamén é un espacio de educación superior, é dicir, non é como a educación que está antes da universidade ou a formación profesional. Ponse esa palabra de educación superior porque non é só docente, tamén é investigadora. É dicir, que
está conformada por grupos de investigación que desenvolven novos coñecementos, investigan novas metodoloxías, en calquera área do coñecemento e que nutren tamén esa docencia. É dicir, que entre esa universidade docente que dá clase e esa universidade investigadora ten que haber eses vasos comunicantes, moita relación para poder chamarse unha educación excelente, de calidade, superior. Sabela e máis eu, neste momento das nosas vidas, non estamos nin na docencia nin na investigación. Traballamos en algo que anunciou o delegado do reitor e que seguro que vos sonou aí e quedou aí no aire, que é a transferencia. Unha oficina que se chama Área de Valorización, Transferencia e Emprendemento. Son palabras moi complicadas, pero teñen un fácil resumo. Quere decir que todo ese coñecemento que se xera nas aulas ou nos grupos de investigación, todo en calquera área, en economía, en física, en historia, en matemáticas, en calquera área do coñecemento, pois crea unha materia prima que podemos sementar e pode dar lugar a unha empresa. É dicir, que co que aprendiche na tua aula ou na investigación ou no descubrimento, nunha tesi, en calquera área, porque se pensamos, por exemplo, nun novo fármaco, imaginadevos que hai un descubrimento para curar unha enfermedade X e que quedara nunha tese ou que quedara nunha publicación, nun artigo, e que non repercutira en unha mellor calidade de vida da sociedade, pois non sería xusto. A parte que traballamos nunha universidade pública que funciona gracias a que a sociedade invirte nela e é obriga das universidades devolver o que dentro dos campus ocorre. Pois unha forma de devolver, de facer esta misión de transferencia, que se ven chamando terceira misión, docencia, investigación, transferencia, e tamén pola vía da creación de empresas. É dicir, contarlle á xente máis nova que está nos campus que co que aprenden, pois que poden crear unha empresa e creala en boas condicións. E para iso estamos nesta oficina, para este acompañamento, esta axuda. O feito de levar desde o ano 2012 colaborando con vos, con todas estas beneficiarias das axudas EMEGA, pois foi moi importante para o noso traballo, porque deunos a oportunidade de coñecer o territorio, de coñecer Galicia. A veces nas universidades estamos un pouco metidas no noso, non ten que ser así. Falamos de transferencia, dunha ponte cara á sociedade, de abrir as portas. E isto tampouco é de que yo lo sé todo, xo traslado, xo transfiro a ti. Non. A transferencia ten que ser bidireccional, non é como unha conquista. Non é dos emprendementos e de todos estes anos asesorando a moitas beneficiarias, pois aprendemos moito de xestión empresarial, de facer ben as cousas, de tesouros que ten Galicia, de o duro que é emprender no rural moito máis duro, de que viñeron distintas crises, xa vivimos crisis, parece que continuamente estamos nunha e noutra, da importancia de que as empresas teñen que aportar un valor engadido, porque hai moitísimo que en venda, ben o sabedes, e co que non te diferencies un pouco é complicado, de que emprender en soedade tamén é moi complicado, que a veces fan falta equipos. Non digo que teñamos contratado no noso equipo, na nosa empresa como autónoma, que teñamos moita xente contratada, non. Ter colaboracións. E, ao fin e ao cabo, Galicia, formádelo vos, formades ese pequeno tecido empresarial que tamén similar ás empresas basadas no coñecemento que se crean na universidade. Son moi parecidas e moitas de vos, de feito, moi similares, por non falar da Línea Innova, incluso na Emerxe, tamén na que reactiva. Pois é o que vos digo, que a universidade temos a sorte de acompañar a Xunta de Galicia neste camiño, apoiando, asesorando, acompañando a todas vos, e xa levamos moitos anos facendo. Por eso, pois tamén coñecemos outras edicións de Megas, e preguntabades por aí por esa rede, e esa rede fixeron a elas, porque tedes orgullo de pertence de ter esta axuda, e iso tamén é gracias á Xunta de Galicia, e, pois unha pequena parte tamén será a estarnos sempre aí ao outro lado do teléfono, do correo electrónico. Ao principio, no ano 2012, por aí, titolizábamos a quenes marcábades na axuda que queríades tamén a dual, chamábase dual,
entonces titarazábamos a 10, a 20, a 30, claro, eso era posible. Eso despois, desde o que era naquel momento a Secretaría Xeral de Igualdade, viu que funcionaba moi ben e dixo, bueno, pois que todas as beneficiarias, xa por feito de ter a axuda EMEGA, que teñan esta mentoría, esta titorización. Isto xa nos complicou un pouco máis as cousas. Hoxe sería estupendo que estuveramos de forma presencial, pero é moi difícil tamén, así non tedes que deixar os vosos traballos e poder seguir atendendo, compatibilizar con estar recibindo esta información ou formación, como que lle queiramos chamar. Bueno, pois, eso somos Abel e máis eu, é o que facemos, o que nos adicamos na universidade, con esa materia prima que decíamos que é o coñecemento, a que a comunidade universitaria, si pensa en emprender, pois que aquí ten unhas ferramentas, unhas persoas que lles acompañan. E o mesmo tedes vos, as que sodes beneficiarias da axuda EMEGA. Todo un equipo de xente que ten distintas especialidades na oficina, hai xente que é experta en propiedade industrial e intelectual, temas de patentes, temas de valorización, temas de transferencia, e tamén emprendemento xuvenil. De feito, Sabela é unha das responsables do que anunciaba o delegado de reitor desa USC Emprende. É dicir, que a xente das aulas nin se lle ocurre emprender porque, ao mellor, nin siquiera se plantea que eso poida ocurrir. É dicir, eu estou estudiando Historia e a mí que se me vai a ocurrir montar unha empresa. É dicir, eu estou pensando, cando remate, pois, ou fago carreira investigadora, ou preparo oposicións, ou atopo traballo noutra empresa, pero ninguén lle contou que pode haber unha empresa, por exemplo, de Historia, é unha empresa que se creou nesta área do coñecemento. Son dúas rapazas, por poñer un exemplo, Mercedes e Pirusa. Estudiaron Historia, fixeron a súa tese doutoral en Historia. Estamos falando, xa non falamos dunha materia prima como pode ser unha tecnoloxía, ou unha persona de física, unha persona... Estamos falando de alguén que se formou na Historia e que montou no ano 2004 unha empresa que se chama De Historia, Xestión de Patrimonio. Bueno, pois que fai esta empresa? Pois, por exemplo, en pericias xudiciais, cando hai que demostrar que a comunidade de bens, que, por exemplo, unha comunidade de bens ten un monte que pertence a unha propiedade de bens, pois, que fan elas? Pois ese aval científico, é dicir, acudir á biblioteca, á documentación, investigación científica, hai que acudir ao papel, e para iso tes que ter ese coñecemento que aprendiche na aula e na investigación, para poder manexarte nunha biblioteca, a documentación, que a veces é moi antiga, para demostrar en un xuicio que esa propiedade pertence a esa comunidade de veciños e veciñas. Por exemplo, é unha empresa pequena, colaboran con abogadas, que tamén están especializadas en pericias xudiciais, o que vos decía, a idea de facer rede e de facer equipo. Bueno, poño o exemplo de Historia porque a veces parece que se os nosos fillos ou fillas estudian Historia, pois están abocados a preparar oposicións e esta empresa sigue aí. Bueno, pois tamén fai denominacións de orixen. Houbo que demostrar que o queixo de Tetilla, que era galego no seu momento, non sei se vos acordades que unha entidade queixeira de Castilla-La Mancha reclamaba a denominación de orixen e Galicia pois dixo non, o queixo con forma de tetilla, de teta, pois é galego. Entonces, hai que demostrar esa denominación de orixen. Vamos xunto a Mercedes e a Pirusa e lle preguntamos, e elas acuden á ciencia, a ese coñecemento, busca bibliográfica, hai que manexar documentos, e se atopan un cuadro do siglo XII, onde nun esquiniña, un cuadro galego, está a imaxe dun queixo de tetilla. E ese é o documento máis antigo que demostra esa denominación de orixen. Bueno, poño estes exemplos porque a veces son máis doados de entender o que facemos nestas palabras tan raras como é valorización, transferencia e emprendemento, pero non deixa de ser outra cousa que eso, que acompañar a este tipo de iniciativas e romper eses estereotipos que calquera área do coñecemento pois pode dar lugar a unha empresa. Pero despois ven o mundo empresarial, que é no que estades vos agora. Sí, teño coñecemento, me animei a montar a empresa. E a empresa pasa por moitas complicacións. Bueno, pois
a ver se o equipo que lideramos a Bela e máis eu na Universidade de Santiago somos quenes de estar ao voso carón polo menos facer estas mentorías, esta tutorización. Vedes que Rosana estaba no campo máis de como presentar a documentación, é dicir, que a Xunta de Galicia, nós non traballamos na Xunta de Galicia, o equipo que presentou a Directora Xeral de Igualdade, a subdirectora Rosana, son quenes vos van responder a todas estes documentación que hai que presentar, todos estes indicadores que tedes que ir entregando, bueno, e son xente ben xenerosa e cercana, porque están sempre aí, e se non dan collido o teléfono porque está saturado, se non dan contestado é porque isto xa é a saturación, pero xa o feito de facer este evento xa demostra unha boa vontade de que teñamos todo ben presentado o día 28. Pero, por outro lado, presentamos tamén hoxe, xa nos presentamos quenes somos, a experiencia de Woman Emprende, pois desto, que dentro de todo isto que estamos facendo, pois hai un departamento específico de emprendemento femenino que, gracias a esta rede que se está tecendo, pois se sigue engordando e sigue aumentando en coñecemento. E imos presentarvos agora nestes últimos minutiños antes de rematar, e por se queredes seguir facendo preguntas no chat, verdad? Pois facemos así agora este descanso. En que consiste a tutorización e mentorización? Bueno, como vos decía, isto é un acompañamento, é unha axuda complementaria que concede a Dirección Xeral de Promoción da Igualdade. É dicir, non é o que estamos facendo hoxe de como se presenta a documentación, que anexo podo, que non podo, intentamos axudar dentro do que sabemos, pero o voso expediente non está na Universidade de Santiago de Compostela, está aquí na Xunta de Galicia. Nós non temos acceso aos vosos datos. Entonces, a mentorización é un acompañamento, unha tutorización, non sentirse soa. E vai dirixido ás emprendedoras. Eu sei que aquí, nesta sesión, hai moitas xestorías, asesorías, que facedes unha gran labor, e, sobre todo, que agora xa coñecedes Mega, e cada ano, pois, animades as vosas clientas a que se presenten esa axuda, e está moi ben, e que lle facedes esa labor de axudarlle a cubrir o proxecto, os anexos, pero a tutorización non é para as asesorías ou as mentorías que ao mellor nos poderíades tutorizar vos a nós. Non, nós ese mentoring que lle chaman en inglés, que a mí non me gusta nada esa palabra, pero todas as accións que fagamos van dirixidas ás emprendedoras. E, de feito, antes preguntabades por esa rede Mega. Esa rede Mega xurdiu dunhas emprendedoras que foron beneficiarias fai moitos anos, que cada ano, eu creo que neste momento son 100 mulleres aproximadamente, que teñen un grupo de WhatsApp, é dicir, que o levan elas e que se intercambian, tamén a veces quedamos, eu tamén acompaño, Isabela tamén acompaña, que fan algo, incluso fan camiñatas, pois a veces camiñar acompañado é moito mellor que camiñar só, e o feito de que teñas a unha compañeira que tamén está como a ti, hai unha parte tamén emocional no emprendemento, que non son só os números, pero, as contas son importantes, non? Lo que non son cuentas son cuentos, dicen por aí, pero sí que hai unha parte de caída, de emocional, de loita, que o feito de que teñas alguén con que falar, pois tamén é importante, e aprender, porque, xuntarse presencialmente, pois compartir tamén é aprendizaxe. Entonces, isto é a mentoría, isto é que esa rede informal, pois sí que estamos aí, porque tamén é un bon lugar, un bon espacio, e nutre, e coida, porque tamén é temas dos que temos que tamén falar, de coidarnos, que non é só para poder desenvolver ben o noso traballo, pois tamén temos que ter esa forza que é tan necesaria, e non creo que vos estemos descubrindo nada novo. E xa para centrarnos un pouco en algo máis concreto, Sabela e máis eu deseñamos un plan formativo que vos imos ir anunciando pouquiño a pouco, e que vamos facer de forma online, porque ojalá poderamos facelo de forma presencial, pero nin vos podedes deixar os vosos negocios, os vosos postos de traballo,
facelo para unhas poucas e para outras non, entonces, bueno, hoxe en día hai ferramentas, mira, estamos empregando esta canle de YouTube, este streaming, e penso que queda grabado e funciona perfectamente. Entonces, eleximos 3 temáticas que consideramos que son as máis demandadas nos últimos tempos, o cal non quere decir que non recibamos suxestións de mellora e que podamos facer outras temáticas para facer esa formación online que vai ser super práctica. Non vamos a ser da universidade soltando un tostón, soltando aquí unha conferencia maxistral, ni moito menos, senón que vai ser unha formación que é específica e práctica para que vos valga para desenvolver as vosas empresas e para consolidalas, porque a misión central da titorización e da mentorización e non que quede a axuda aí e que quede aí abogado vacío, senón que haxa xente que te vaya acompañando para que te podas consolidar e a empresa non se peche os 18 meses, que non é esa a finalidade, todo o contrario, é ese pequeno impulso económico, pero, bueno, a empresa funciona porque ten que funcionar empresarialmente, non por unha subvención. Ferramentas, a primeira formación que vamos dar é saber contar da mellor forma o teu proxecto empresarial. Todas tedes que vender, en xeral facémolo mal, empezando por min, comunicamos mal ou regular, pero cando hai que presentar o vosso proxecto, pois a veces temos dúbidas, non sabemos explicarnos ben, entonces isto se aprende, hai ferramentas, non é que naceras co don da palabra, é dicir que hai xente que ten máis habilidades comunicativas, outras temos menos, pero a formación, entonces contaremos con unha formadora moi experta que nos vai dicir a cada unha como temos que facer para comunicar ben o noso proxecto, porque hai que, si se busca inversión, si se busca clientela, en calquera sitio que vallades, como vamos con produto, vamos con tarxetas, xa vamos ca nosa marca encima de nós, ao fin e ao cabo, isto é importante, somos o que contamos e como o contamos, sobre todo para que a nosa empresa funcione e venda, porque ao final é a finalidade empresarial desenvolver un proxecto de calidade. Ese é a primeira formación que imos dar, moi práctica e divertida, na que vamos a tamén coñecernos, porque o estar tamén conectadas e en rede, pois tamén hai ese coñecemento. Outra formación é a parte financiera. Claro, ao fin e ao cabo, estamos montando empresas que teñen que ser, a parte de viables personalmente, que sexan bons lugares de traballo e non todo a costa de todo, que iso é importante tamén, ten que ter unha viabilidade económico e financiera. Xa tedes as vosas xestorías que vos axudan, os acompañan, pero as xestorías non van facer esa labor estratégica ou polo menos eses mínimos que temos que conocer, de feito lle chamamos finanzas moi sencillas, pero hai que ter uns mínimos coñecementos do que entra, do que sale, para ter unha boa xestión empresarial. Nos estamos poñendo frente de emprendementos, de empresas, inda que sexan 4 datos básicos ben claros, que seguro que moitas de vos os tedes, e incluso se falades das vosas máis, aboas, ou tuvestedes negocios na familia, como se levaban aquelas contas ben levadas, pois eso hai que coñecelo. Entonces, tamén temos aquí unha formación que vai ser tamén moi práctica, dinámica, incluso divertida, inda que fale de finanzas se pode aprender de forma divertida, pero que consideramos fundamental e tamén para que as vosas xestorías tamén lle facilitedes o traballo, que tamén hai que saber achegar as cousas, non é soltar aí unha bolsa chea de tiques e hazme aí la contabilidade. E despois, unha terceira formación son o tema das redes sociais. Antes falábamos de como poñer no cartel. Claro, a veces somos moi autodidactas e eu tamén entono a mea culpa, poñemos cousas que non son profesionais. E inda que sexa Instagram, TikTok ou calquera outra rede social, hai que tamén amosar unha imaxe axeitada, porque todo é moi rápido, hai moita vorágine, pero queda. Que queremos amosar da nosa empresa, como queremos vender, que queremos ser, moi informal, moi formal, e as redes sociales tamén teñen uns códigos, é unha forma de poñer as cousas, si hashtag, si non sei que, si non sei cuánto, é dicir que hai que saber manexalas
penso que vai ser unha formación que nos vai vir moi ben en xeral. Bueno, partimos destas tres temáticas que parecen importantes, como contamos o noso proxecto, sabemos comunicar, esas microfinanzas, esas finanzas sencillas que nos teñen que servir para a nosa empresa e unha comunicación que é un pouco enlazada ca primeira, pero, bueno, xa centrándonos en que redes sociales teño que estar, por exemplo, vos sabedes que LinkedIn é o mellor para un público, que Facebook é para outro, que o mellor Instagram é para outro, que TikTok, bueno, seguro que hai outras que eu xa me perdín, e só as novas xeracións teñeno moito máis dominado, pero non quere dicir que o fagan ben, a hora tamén de comercializar. E, bueno, mentre estades facendo as preguntas, quedaban aquí os teléfonos, tanto de Rosana como os de Sabela e máis meus, a vosa disposición para enchernos de preguntas, non, Rosana? Antes de rematar, seguro que hai algunha preguntiña máis. Sí, vamos a finalizar con las que quedan, que dicen, ¿el kit digital es compatible y ayudas para arreglar locales? O kit digital sí que é compatible. As axudas para arreglar locais non sei exactamente en que consisten. Si o que vos financia a obra ou que sexa, sí que é compatible. O que non é compatible coa EMEGA son as subvencións que subvencionan postos de traballo. Vale. Pero si unha que se reactiva... Sí, pode recibir a axuda por o kit digital, é compatible. E dice, poño que quero facer un escaparate de novo, e ainda así ten outra axuda de obra? Sí, aí sí. Vale, los anexos hai que firmarlos digitalmente. Podedes asinalos de forma manuscrita ou con certificado digital, vale? Pero hai que asinalos. Hai que asinalos, efectivamente. E cada un o seu. Vale, dicen aquí, de momento soy yo sola, autónoma. Si más adelante considero agregar o anexar a otra mujer que me apoye en mi proyecto, ¿puedo solicitar una revisión? Non. O sea, tamén a que se refire? A contar con outra socia? A contratar por contalle a alguén? No, dice agregar o anexar a otra mujer. Claro, que hai que ver os unirse, termos. parece que unirse. Hai que ver os termos, ten en conta, chámanos, vemos o caso concreto e o que queres facer exactamente, vale? Pero ela recibiu unha axuda neste momento pola circunstancia que sí, presentou. pero o mellor o que quere é montar, en vez de ser empresaria individual, constituir unha sociedade. Entón, meter outra persoa. Meter outra persoa, eso vai no que ver con detalle. Nos dicen que no termina de entender cuándo empieza el plazo de Innova. En este caso soy autónoma y llevo el proyecto sola. Pois a túa período de permanencia comeza o día no que te diches de alta no réxime de traballo autónomo. Vale, una persona que se conectó hace poco y igual dice que necesitaría que me indicasen qué sucede con los expedientes en lista de espera. ¿Tienen que presentar la documentación igualmente? Non. Non, os expedientes que quedan en lista de espera están en lista de espera no caso de que haxa algún renuncias das que foron beneficiarias. Entón, o crédito desas renuncias destinaríase ás que están en lista de espera. No caso de que finalmente si forades beneficiarias do EMEGA, xa vos realizamos unha comunicación, vale? Pero de momento non tendes que presentar nada. También dice, el artículo 7 de la orden en el programa Impulsa establece creación y o mantenimiento de empleo. Sin embargo, no se ha puntuado el mantenimiento de empleo a pesar de que está contemplado en la orden. Unha cousa é os requisitos para poder acceder á axuda e outra cousa son os criterios de valoración. Vale? Entón, no artigo 7 están os requisitos da liña Impulsa e no artigo 14 creo que son os criterios de valoración. Son cousas distintas. Dice Marina, en la hoja individual hay una pregunta que pone ¿estou sen fogar ou estou afectada pola exclusión en materia de vivenda? Si no tengo una casa en propiedad, pongo sí. Non, eso é para a xente que non Está en peores circunstancias. Está a xente sen fogar. Vale. ¿Cuáles son las fechas de las mentorías? Pois ainda non lanzamos, pero pasaremos estas fechas por correo electrónico da mesma forma
Por eso era importante tamén que se temos os contactos das xestorías que nos trasladaras, xa que estades algunha xestoría aquí probablemente, os contactos das emprendedoras para poder achegarlle estas datas ou que llas acheguedes, pero ainda non temos o... Hoxe estábamos co do 28, estuvera todo ben presentado. Exacto, eso primeiro, Estábamos aí con esa importante. temática, despois xa lanzaremos con tempo as mentorías. Bueno, aquí de hecho preguntan cuándo serán esos cursos o formaciones donde veremos la info, pues en la página de web de Woman Emprende, como por correo aparecía. electrónico como comunicamos a asistencia deste evento. En la pregunta antes de lo de agregar o anexar a otra persona dice a contratar a una mujer. Sí, podela contratar, esa traballadora non está vinculada ao EMEGA, non? Vale, entón, o EMEGA está, polo que contaches, non só subvencionado o teu posto de traballo, que é do que che imos a pedir que o manteñas durante 18 meses. Vale, pues ya estaría. Moi ben. Ya podes respirar. Bueno, vamos poñer de novo aí os datos. Penso que quedou bastante claro. Queremos agradecer moitísimo a Rosana toda esta explicación con detalle. Su paciencia, como decían algunas. Sí. Bueno, e xa formamos parte desta familia Emega, que vai medrando cada ano, Rosana, Sí, bastante. Así xa, bueno, pois ver que en Galicia, pois por todo o territorio, hai moitas mulleres que sodes beneficiarias das axudas Emega e que este é un impulso para que saquedes adiante e sigades consolidando os vosos proxectos empresariais que boa falta fan nesta sociedade que vivimos, que non todo se compre online, a grandes corporacións, tamén esta responsabilidade de mercar na cercanía, ahora que veñen datas sinaladas, pois para poder seguir mantendo este tipo de empreendementos e que todas e todos temos esa nosa cuota de responsabilidade de repensar o modelo que queremos e que Galicia é un tesouro que tamén temos que coidar e que está tamén nas vosas mans. Pois por a nosa parte nada máis, moitísimas gracias por ternos acompañado esta mañá aquí. Como vos decíamos, queda grabada esta sesión para que se repase as veces que faga falta. E tamén quedan as persoas que están aquí ao frente da Axuda Emega a vosa disposición. Moi bo día. Bo día. Adiós. Ai, Dios lo pague.